é unha cousa que faz o traballo e non se ve. Porque o faz agora e dentro de 5 minutos xa está perfeito. Limpias, cómese, e xa non se veu para nada, xa tens que volvelo facer. Pero antigamente era a muller a que... Hoxe non, hoxe é diferente. Antes traballaba máis a muller, agora o traballo máis ou menos vai se repartindo. Antes era a muller fora e na casa. Era ir arrancar, coller as patacas, chegar á casa a facer a comida, mentres o resto se sentaba. Era a que facía a comida, a que facía o da casa, o home traballaba fora, chegaba á casa e sentábase. Mentres a muller seguía traballando. Non se sentaba no sofá porque o sofá non había. Non. A xente non sabe o que fai unha muller, non o valoran. Unha muller fai moitos traballos. Hombre, é que se cá, aquí, por exemplo, agarras, levantaste e tens que facer a limpieza, a comida e falo a comida. A mediodía chegaches a comiches e quedou todo sin facer. Outra vez xa quedou. E chegar a noite, é que fixeches? E traballaches todo o día, que non é... Non saben o valor que ten o traballo que fai unha muller, porque unha muller fai moito traballo. Antes xa a muller, o home era destes machistas. Bueno, antes o home... Eu acórdome, xa digo, acórdome de miña nai, que meu pai chegaban e sentanse na mesa, que agora non, agora chegan, eu digo por aquí, chegan e se non están os pratos na mesa ou que sea, cada un colabora algo, pero antes o home sentase na mesa e ala. E se cadra ela iba a axudarlle a ir fora, máis... Ela chegaba e traballaba e ele sentábase, traime isto, traime aquilo. Agora cambiou moita cousa. Agora, normalmente, axudas entre todos, pero antes non. Si, tamén lle axudaba. Desde que chegabas antes, non era como agora. Antes chegabas de traballar e había que axudarlle na casa. Na miña casa tiñan vacas, pois eu axudaba a ordeñar, que antes era todo a man, non é como agora que as máquinas. Había que ir á herba, había que ir á verdura, todas esas cousas, todos eses traballos da casa, pois lle axudaba desde que chegaba de traballar. Bueno, eu sempre penso que traballan máis as mulleres, non xa só de antes, senón tamén da hora. Porque a muller traballa fora máis dentro. O home, dentro hai moitos que axudan, pero hai outros moitos que non. Entonces, eu, para min, eu mismo, agora mismo, pois, o home traballa, ao mellor, se queres, ti traballo máis fuerte, máis... Pero ti chegas de traballar á casa e tens que seguir traballando, sabes? Pois, desde pequena, meu pai foi emigrante, entonces eu tiña que lle axudar a miña nai nos traballos da casa. Ao principio había un rebaño de ovellas que se xuntaban uns veciños e iban para o monte, e según tuvera as ovellas, así lle tocaba de ir para o monte os días que fora. E eu, desde ben pequena, pois iba con miña nai e botábamos o día no monte cas ovellas. Miña nai cosía, bordaba e cantábame coplas, ou aprendíame versos cando era que nos enseñaban os versos que íbamos decir á iglesia, pois enseñábamos polo monte arriba, e todas esas cousas. Despois, ainda era ben pequena, que hoxe quizá non lle fixera, tería medo de mandar as miñas fillas, pero ela tiña necesidade, ao mellor pola mañá ela tiña que facer unha cousa na casa e o día que nos tocaba, ou ir á feira a vender os años, e cruzábamos o río e iba eu sola, sacada a media mañá cas ovellas para o monte. Eu, se miña nai estaba sola,
Eu iba á escuela, eu chegaba e estaba esperando por mí para poñer as vacas ao carro para ir ao millo, ou para ir á erva, ou para... Porque cando o papá marchaba de brao e viña de inverno para a casa, pero marchaba para Francia e para Andorra e por aí. Eran as mulleres que se facían cargo da casa. No meu caso, sí, porque o papá viña de inverno cuidabas as vacas e non facías outra cousa, pero os traballos que se facían no brao, a mamá era quen ordenaba máis quen traballaba, porque eu era unha nena que lle axudaba. Íbamos aos toxos e eu cunha nena pequena puñíame na cima do carro, despois había ali un señor que estaba de caseiro ali nunha zarra que íbamos aos toxos, chamaban o señor Elías, que sempre, hai moitísimos anos que morreu, pero sempre me acorda dele. Eu cando o vía vir, para min era unha alegría, porque me decía, baixa rapaza, e subíame a cargar, a calcar os toxos. Para min ese home era unha bendición que chegaron de nós. Dependía, había mulleres que non facían máis co da casa, pero despois tamén a maior parte tiñamos que facelo do campo e máis facelo da casa. E o home facía solo daquela, facía solo do campo. Había que botar as vacas ás 6 da mañá, senón despois non comían. E había que extraer despois, e viñan elas, e despois, mentre as vacas quedaban na corte, un iba a traballar. Non se valora, digamos, nin por a... En xeral non se valora, porque non se valora pois todo o que tens que facer, porque non é só, digamos, o teu oficio, ti tes o teu oficio, pero se tes que criar uns fillos, pois tes que estar aí. Se tes que unha casa, tes que estar aí. Estás aí sempre, todos os días do ano, todas as horas do ano. Non é só, non é un horario, que tes un horario e vas traballar e vas para a casa, non. Aínda que eso en determinadas sectores de población ou eso agora está cambiando, realmente a muller pois é a que sustenta a casa. Non estamos falando aquí de traer a comida á casa, de traer os cartos, estamos falando de que normalmente é a muller a que se encarga da casa tamén, aínda que o traballo este distribuído. Hai que valorar a muller. Apóñome, levanto-me á mañá, traballo, fago as cousas da casa, pero eu estou falando de toda a vida. As cousas da casa, fago a comida, atendes os fillos, e atendes todo, e logo despois non tens ninguna pensión, nin tens direito a nada. Atendes o marido, ponse aí, sentanse, comen, todo, e a muller que? Unha piltrafa. Isto os políticos non teñen cabeza. E tens que lle andar dicindo, mira, necesito tanto. Se o quero daches, non, fai o avión. Porque teño que pedir. Porque non vou ser dona do que me pertenece a min. E despois queren que teñan familia. A xente agora espabila, e mira, para ter unha esclava, mellor estate ti solo. No, e además, mira, veñen unha generación tras outra generación, e sigues na mesma, porque é a costumbre. Van criados así. É por costumbre, porque a mamá, non sabe, todo cae no mesmo cestón. Que a muller que se poida valer por ela mesma. Aí tiñan que mirar, oye, se eu non podo ser maestra, ser funcionaria, se eu non podo ser outra cousa, se son ama de casa, pois mira, que o goberno me enseñe algo para poder cobrar, como a outra xente ou que teño eu. Se estuve na casa sostenendo a miña casa e a miña familia, e fun o pilar da miña casa. Porque eres. Ou eu o vexo así. Vamos a ver, porque eu penso moitas veces é porque a muller ten que traballar fora e máis na casa. O home, sin embargo, non traballa tanto na casa como a muller. Eu penso que se un matrimonio, por exemplo, unha parella, traballan os dous, chegar á casa teñen que facer os traballos da casa os dous, e, sin embargo, en realidad,
non se fai, por moito que digan, sigue sin facerse. Quen fai o traballo da casa realmente é a muller.